Bueno, como non pode ser de outra maneira, eu considero unha honra que vos acheguedes a Pontevedra a participar nestas xornadas en torno a un tema tan trascendente, candente, como é o contraste entre a Europa que construen e a Europa que necesitaríamos ou que necesitamos os europeos, e os galegos en particular. Ou tamén o que é o mesmo entre o enfrentamento natural entre o capitalismo deshumanizado, cruel, globalizado e injusto diante de, vou a facer unha referencia que pode resultar estrana, das ideas que defenden volver a mirada aos seres humanos aprofundando naquel feliz eslogan de xa hai máis de 200 anos de igualdade, fraternidade e liberdade que fica no máis ignominioso dos esquecementos. Pois ben, baixo unha espesa capa de propaganda conservadora, o capitalismo globalizado acaba coas economías nacionais entregándoas ao duro escenario dos mercados. Polo tanto, atopámonos con deslocalizacións de producións, da produción de bens, reformas laborais, rapiña financiera, paraísos fiscais, dumping social. Moitas grazas. Pero, bueno, eu teño unha voz bastante potente, non? Algo se escoitaría. Así moito mellor, libre movimento de capitais, control das emigracións continentais, hipocresía sobre o desenvolvemento dos países pobres, repunte do belicismo global, privatizacións dos sectores públicos, emigración interior, etc. Un panorama nada alentador provocado pola entronización da avaricia, do poder e do diñeiro sobre a vontade das persoas que é ni máis ni menos no que consiste o capitalismo. En Galiza as consecuencias desta política están ben ás claras. O sistema acabou con boa parte da nosa estrutura productiva básica, cos instrumentos financeiros de base pública da nosa economía, con centos de empresas endóxenas, con sectores enteiros como as industrias pesqueiras ou o transporte marítimo, coa construción naval. Rebaixou a importancia da fabricación de automóviles. Temos a nosa forte capacidade enerxética en mans de poderosísimos monopolios e a produción agropecuaria está sendo residual. Moito deberíamos ou teremos que inventar para revitalizar económicamente este país se seguimos as receitas que nos marca o sistema cruel e corrupto no que vivimos. Se hai algo que nos preocupa especialmente é ver a mozos e mozas refuxiados nas familias outra vez ou traballando en Londres ou Berlín en condicións preindustriais que ven sendo unha vez máis a salida que lle queda a milleiros de persoas. Debemos seguir confiando no xénero humán para manter a esperanza nunha profunda reforma deste mundo. Debemos recuperar o poder das persoas, o poder da política, con mayúsculas, hoxe en mans dos grandes partidos que colaboran incansablemente na progresiva entrega do poder da xente ás grandes empresas. Eu quero, para rematar, decirvos, amigos e amigas, que, como dixo ao principio, estou encantado de que estedes en Pontevedra, de que veñades a poñer un pouco de luz aos nosos murchos ou tristes corazóns, e que o fagades, ademais, coa alegría do convencimento e a intelixencia de quen está convencido de que outro mundo é posible. Polo tanto, declaro inaugurado estas xornadas e nada máis. Boa tarde a todos e que sean moi frutíferas.